O mal estado do firme xunto co deficiente encaixado das tapas dos sumidoiros está a xerar numerosas queixas na estrada que discorre por Deán Pequeno ata o cruce co acceso a Xarás. O principal problema son os ruídos que teñen que soportar os veciños tanto de día como de noite, posto que se trata dunha vía moi transitada non só por turismos, senón tamén por vehículos pesados que se dirixen ao centro logístico de Congalsa emprazado nesta zona. Os veciños e veciñas desta zona puxéronse en contacto co Bloque Nacionalista Galego para denunciar e queixarse dunha situación moi molesta que están tendo de maneira diaria, non? Estamos falando de que as tapas de sumidoiros que hai nesta zona nun tramo de menos de 50 metros podemos atopar dúcias de tapas de sumidoiros que están mal colocadas e que o firme está deteriorado. Iso está provocando que haxa un ruído constante cada vez que pasan vehículos e temos que lembrar que aquí é unha zona de paso para moitos veciños e veciñas desta zona de Deán, pero tamén hai un centro logístico dunha empresa que provoca que haxa tráfico de camións e iso provoca aínda moitísimas máis molestias en todos os veciños e veciñas desta zona, non? Ademais das molestias sonoras, a acumulación de tapas de sumidoiros, concretamente no cruce coa vía que conecta con Xarás, supón un serio risco para a seguridade dos condutores, posto que dificulta a adherencia das rodas, especialmente cando chove. Nesta zona hai moitos sumidoiros, o que provoca que nos días de choiva a adherencia do neumático sexa moito menor, non? No caso dun vehículo, podemos estar falando de que un vehículo pode esvarar e pode saírse un pouquiño da vía, pero é que no caso dunha motocicleta pode incluso o condutor caer ao chan, non? Entón, iso é un problema grave de seguranza viaria. É unha zona que, xa digo, presenta moito tráfico e que hai que acometer melloras de seguranza viaria. O BNG recolleu estas queixas veciñais para trasladarlle ao Goberno a necesidade urxente de tomar medidas, apostando por un mellor mantemento das infraestructuras básicas en todas as parroquias, especialmente no rural, xa que moitos núcleos, están en práctico estado de abandono.